A Praza de Barcelos loce dende hoxe un mobiliario urbano ben diferente. É o resultado do proxecto europeo Ambiance, un traballo desenvolvido pola empresa local Setga, o Centro Tecnolóxico Aimén do Porriño e un consorcio formado por 10 entidades de ata 6 países europeos. Esta última fase do proxecto é a fase de validación en entorno real. Entonces, pasado este tempo, ahora vai estar aquí isto exposto aquí durante 6 meses. Pasado esta exposición, farase unha analítica de como evolucionou, como se conservou e culminará o proxecto, pero sí, o fin último é tratar de traballar con estes materiais sostibles e reducir outro tipo de materiais que medioambientalmente non teñen esa sostibilidade. Para fabricar estas pezas empregáronse bioplásticos obtidos coa fermentación da caña de azucre, a iuca e outros vexetais semellantes. Setga encargouse do deseño do mobiliario e da súa adaptación para a impresión 3D. Da mellora do material e da impresión propiamente dita encargouse o Centro Tecnolóxico Aimén, o outro socio galego do proxecto. Hay que mejorar el material para que el material biosostenible realmente sea resistente, que cumpla su función final. Y luego hemos desarrollado el proceso de impresión 3D gran formato. No requiere molde, al ser impresión 3D es un proceso muy, lo que llamamos net shape. Utilizamos solo el material que realmente necesitamos, no hay desechos, y aunque tardan más horas que a lo mejor una inyección, te ahorras todo el tiempo que hai detrás de diseños de molde e fabricación de estos. Ademais destes bancos e hamacas de gran tamaño, o showroom está composto de outros elementos enmarcados no proxecto Ambiance. Son o céspede artificial feito con bioplásticos desenvolvido pola italiana Mondo e os paneis decorativos da sueca Podcom, fabricados tamén con restos vexetais e agrícolas. No es lo mismo utilizar gas natural o el petróleo para fabricar los peles de polietileno, como en este caso que hemos utilizado materiales biobasados de origen natural o reciclados desde de polietilenos ya usados para fabricar la materia prima de los filamentos que llevan este tipo de césped. El material es hierba que crecen en la zona donde ellos viven, que están en Pitea, en Suecia, y lo que están sin aditivos de ninguna clase, sin pesticidas, entonces lo que hacen es eso que no sirve para nada, lo han utilizado para generar estos paneles. Reed Canary Grass. Hoxe unha delegación dunhas 25 persoas visitou a instalación da Praza de Barcelos, entre eles o alcalde Pontevedrés, que celebrou que a cidade fora escollida para testar esta última fase do proxecto europeo. O que máis me gusta é que Pontevedra está digamos, na vanguarda da investigación europea, buscando alternativas a algo que preocupación de todo o mundo, que moitos dos materiales que se utilizan no espacio público pois non teñen as características que teñen que ter, respetuosas co medio ambiente. Segundo os primeiros estudos, as pezas teñen unha vida asegurada de 2 anos, aínda que poderían chegar ata os 8. Iso sí, polo de momento non é posible a súa produción seriada. O proxecto europeo Ambiance contou cun orzamento de 4,5 millóns de euros.